Ah, Ola, que tal? Boa noite. boa noite, que tal? Escoitasme ben, non? Ben, perfecto, sí. Pois nada, bueno, primeiro antes está entrando a xente xa, antes nada, bueno, agradecerte que esteas connosco nesta conversa que temos enmarcada na campaña de visualización do Reino de Galiza que facemos coa Deputación da Coruña, entón, bueno, agradecerte que dediques o teu tempo a estar hoxe aquí. No, home, son agradecido eu porque sempre unha oportunidade para que podamos comunicarnos, aínda que sexa pois en círculos non todo amplos que desexaríamos, nunhas circunstancias como as que nos vivimos, verdade, onde hai informacións e hai historias que non son de uso nin de espallamento frecuente nos instrumentos que ten o sistema, pois creo que de agradecer e en todo caso pois eu sempre espero que seña de proveito, non? Sí, seguro que sí, porque ademais eu creo que un dos motivos polos que escolleron tamén a nosa proposta de proxecto para visibilizar o Reino de Galiza é que con isto pois logramos achegar este contido pois en formatos non académicos que ás veces tamén é necesario ou axuda a complementar aos formatos máis clásicos, non? Sí, bueno, eu diría que non xa a complementar, senón realmente a suplir as súas deficiencias ou a suplir a súa falla de identificación ou de servizo á sociedade na que están, non? Que é o grave problema que temos. Entón, estes son paliativos moi importantes que na medida en que vayan medrando socialmente, pois é unha forma tamén de presión para que as institucións muden, polo menos, de orientación nas cuestións fundamentais. Tarefa ardua, difícil, pero que non por ser ardua nin difícil hai que renunciar a dar esa batalla, non? Concordo plenamente. Eu a primeira a pregunta que che quería facer desta conversa é a mesma pregunta que lle fixemos este domingo a Anselmo López Carreira e a pregunta é a seguinte, é por que pensas ti que desapareceu o Reino de Galiza na historiografía española? Ben, hai unha primeira resposta contundente, non? E é que porque non era funcional nin a historia de Castela como reino hexemónico triunfante, nin era funcional ao Estado español centralista unitario, non? Entón é unha eliminación inevitável para quen ten unha estrutura de poder que ten que eliminar todas as cuestións que distorsionan a visión que quere dar do pasado, non? Cando un reino hexemónico quere buscar legitimidades, pois búscana sempre no pasado, non? E entón, claro, o reino de Castela atopouse que se quería buscar un pasado tropezaba coa existencia do reino de Galiza, non? E entón o que fixeron foi ir por unha vía colateral, non? Pois vincularse á tradición que eles consideraban do reino de Asturias, ou de Asturias, como orixe, despois coller a Boengo convertendo todos os antepasados gloriosos vinculándoos a eles, pero por esa xínea asturiano-leonesa, e inventar pois, unha historia de vinculación de Toledo, do Toledo visigodo asediado polos árabes, con Oviedo, non? Esta é digamos, a forma de inventar un pasado. Claro, para facer isto hai que ladear e marxinar ao que tiña máis peso dentro da península, da zona noroccidental da península, ladealo, eliminalo, en todo caso, pois, convertelo nunha palabra impronunciável, non? Ora, non é solamente isto, é tamén que a historia de Galiza até que chega a existir Castela como reino hexemónico é unha historia moi antagónica ao que despois foi Castela e ao que foi Castela desde o momento en que comeza a despuntar, non? E entón tamén era unha forma de oposición
a aquelo do que viña a desprenderse, é dicir, o do que viña de enfrentarse, o momento culminante de 1230, non? Castela reafírmase, en certa maneira, como reino hexemónico nace, facendo unha política radicalmente contraria á que facían Fernando II e Afonso VIII, non? Unha política confesional, con o papado, unha política de cruzada, unha política non de eliminar o poder musulmán da Península Ibérica, que en eso podía haber unha coincidencia de sustituir ese poder en prácticamente todas as mentes cristiáns, pero había un matiz moi diferente, non? E era a eliminación do poder, sí, a eliminación do mundo musulmán, non. É dicer, convivir con os sectores que fosen religiosamente e culturalmente distintos, non? Claro, e ademais tropeza tamén porque se fai unha ruptura da liña hereditaria que era que se tiña preparado por parte do reino de Galiza, non? E entón instálase unha monarquía onde nós nos integramos, pero que ao mesmo tempo ten necesidade de eliminar eso. É dicir, é unha elaboración de política en directo para cohesionar as clases dirixentes casteláns e darlles unha idea do pasado que a reafirmase unhas posicións que, volvo a repetir, negaban o pasado inmediato de Galiza como reino en unha etapa de esplendor, non? Ahora, esta eliminación ten dúas fases. Unha é esa, a inmediatamente posterior á existencia esplendorosa do reino de Galiza, que está representada esa eliminación por que a fai Lucas de Tui ou que fai Ximena Terrada, que aínda así teñeno cru, porque se len ben esas crónicas, pois claro, está abollando continuamente o reino de Galiza, sin querer, non poden chegar a ocultalo. Ora, que fan é marginalizalo o máis posible e buscar a liña de conexión con Oviedo, non? E despois, xa quen fixo a operación máxima nese momento de inmediatez foi Alfonso IX, o décimo, o sabio chamado na historiografía española, non el, vamos, a escola que tiña de historiadores para facer a historiografía adecuada a coller todo o elo anterior até o presente e integralo na tradición, no aboengo de Castela. Ou esa historia xeral de España, a historia de España que fai a apropiación de todos os reis anteriores, naturalmente cada quen na súa función, a quen trata peor lóxicamente a Fernando II e sobre todo a Afonso VIII, aos que considera reis manipulados por intrigantes, por murmuradores, é dicir, por a clase dirixente galega, nunha palabra, non? Que se consolida esa idea xa, non? De a enumeración dos reis, do reino de León e do reino de Castela, onde se dá sempre de forma subrepticia que Galicia está integrada en León, o que asenta as bases fundamentais. Despois, todo o que ven de inmediato son crónicas xa dos reinados, algunhas crónicas sobre ese pasado que aguzan o castelanismo e durante o século XVI, XVII e XVIII pois non hai unha tensión tan forte nese aspecto. Hai un castelanismo pero que vai en función da idea imperial hispánica con Castela como reino hexemónico, reino imperial, pero é curioso que hai moitísima historiografía en lingua castelá que sí ten que recoñecer a existencia do reino de Galicia. E continuamente está con o reino de Asturias e o reino de Galicia. Hai aí unha ambivalencia que eles non queren resolver, de tal maneira que che resulta extraño e disparatado, porque din que hai o reino de Galicia medieval, pero depois non ten consecuencias de ningún tipo. E onde depois se fixo o espallamento desa visión a nivel de masas é cando hai escola, cando hai servicio militar,
cando a Igrexa en Galiza tivo unha función tanto xa na época de hegemonía de Castela como reino, como despois no século XIX, moi importante na divulgación de certas cuestións, e está a mediática, a prensa escrita no século XIX, os historiadores xa, tipo, pois, Juan Catalina, o Modesto Lafuente, toda a historiografía española, que ainda así, en nota de páxina ou en plan colateral, o Reino de Galiza que lle resulta moi difícil ocultalo, E é máis, na España do franquismo, pois é curioso como había algúns historiadores parafascistas bastante rigurosos en algunhas cuestións que sabían e escribiron que a monarquía non se podía explicar, a monarquía que eles chamaban castelán, non se podía explicar no século XIII, XIV, XV, e sobre todo no XIII e no XIV, sin a pluralidade de reinos. E entre eles citan Galiza, por exemplo, o caso de Luís Fernández Suárez, que foi rector da Universidade de Valladolid e que era un membro de Opus Dei e, ao mesmo tempo, pois, un destacado franquista, non? Entón, eu diría que se ve o pecado, o pecador non é capaz de ocultar o pecado que cometeu, pero claro, a nivel xa de divulgación pois escolar, eso todo ainda se apiorou máis, non? Como seguimos estando hoxe nunha situación escandalosa, porque claro, aí hoxe nos libros de texto é que eso está todo eliminado, pero eliminado como podía estar na miña adolescencia ou na miña infancia, non? Sen embargo, podemos afirmar que si vamos ás fontes da época ou mesmamente pois algúns testamentos que hai de persoeiros árabes aos mapamundis a época, as crónicas, en prácticamente todas recoñecen a existencia no noreste peninsular do reino medieval de Galiza, non? Ou seja, fronte a esa historiografía, é certo que parte, polo menos, as crónicas da época dos mapas pois mostran efectivamente que o que hai no noreste peninsular é un reino galego. Vamos ver, é que non solamente a historiografía, digamos, externa, non? Contemporánea aos feitos, que ademais, en moitos casos, ten unha validez moi grande, porque toda esa historiografía está vinculada a espazos económicos, políticos e culturais que tiñan contacto con o Reino de Galiza, é dicir, tiñan relacións diplomáticas, non? A ninguén se lle ocorre pensar que o Vaticano non tiña relacións co Reino de Galiza, non solamente os tiña, sino que foron tan evidentes que as interferencias, e as interferencias, sobre todo a través de poderes franceses, se fixo continuamente. E eran interferencias que non eran de subordinación, si que era de ten con ten entre poderes que podían ser similares, entre outras cousas porque eran dos poderes apostólicos, non tanto no caso galego Compostela como no caso de Roma, pois a tradición do sepulcro de San Pedro, non? Ben, pero esta relación é exacta, é real, non? E as crónicas e os documentos diplomáticos do Vaticano é o que fan, establecer a Alfonso VI, rei de Galiza, e non hai problema ningún, o Fernando II, rei de Galiza, non é máis, tenden incluso cando eran reis de León e de Galiza a poñer só de Galiza, porque digamos que era o elemento significativo desa bifurcación en dous. Era o elemento poderoso, o elemento, digamos, sinalizador, ¿no? O elemento marcado, ¿no? E iso está nesa diplomacia. O mundo musulmán exactamente igual. Veían no norte, tanto do punto de vista de atracción como do punto de vista de hostilidade, vían o poder cristián galego.
E, de feito, claro, chegou incluso un momento que o vinculaban a existencia de Santiago, non? De Compostela. Tiñan relacións diplomáticas, tiñan relacións matrimoniais, é dicir, sabían do que falaban. As crónicas normandas ou inglesas, exactamente igual. É dicir, é que aí iso está claro. Pero é que a interna, é dicir, digamos, aos espacios consulares que non eran musulmáns, pasa exactamente igual. Vamos ver. Se se leen as crónicas que chaman asturianas, non? Que é un nome totalmente inventado, que é certo que son crónicas pro-obetenses, non? Pero aí a idea de Galicia aparece sempre como referencia última. Que pasa? Que eles se centran no que interesa de poñer o foco na tradición de as Asturias de Oviedo, sobre todo de Oviedo como sede rexia, porque eles é onde vinculan o mundo posterior. Esas crónicas que di que son de época non o son. Hai moitas discusións e moitas dúbidas sobre se son do 11, se son do 12, non son crónicas contemporáneas. Como moita documentación dos primeiros reis, que chaman eles reis asturianos, é falsificada ou non ten unha validez de fiar. Totalmente. Pero que ademais eses reis iniciais ni siquiera poñen o territorio onde están. Actúan como reis. E entón é indefinido. Reis con vasalos, pero o territorio non está politizado ainda. Non está politizado para marcar que é rei de. E iso que hai. E cando se empeza a marcar, aparece a idea de Galiza. E a palabra Galiza, en todas partes. Bueno, pero que aí despois están as crónicas, que nós temos unha, que é impecável e que esa ninguén discute que non sexa contemporánea nin certa. Din despois que é partidaria, eso sí, non? A Historia Compostelá. E a Historia Compostelá é un documento contundente do carácter do Reino de Galicia, pero non como reino, senón como reino hexemónico dentro do que se chamaban entón pois emperadores, como era Afonso VII, ou como xa inicialmente aspiraba a serlo Afonso VI. E falan claramente a cabeza do reino é Santiago. Hai a idea clara de que unha cousa é Galiza e outra cousa é Terra de Foris, que xa é indicativo, non? É dicir, que os galegos, a pesar de ter expansión e ter influencia en Terra de Campos, tiñan claro que unha vez que pasabas de Ponferrada para lá, ou da Xabra para lá, eso era Terra de Foris. Era un espazo onde estamos, pero non somos nós. E iso é contundente, que non o negan, vamos, ni Lucas Álvarez, ni a xente que enviou toda a documentación dos tombos. Nos tombos eso está claro, na documentación medieval que se conserva. Entón, por aí tampouco vamos ter dúbidas ninguna. A crónica de Iria tamén é clara en ese aspecto, na existencia do Reino de Galiza. E é que Castela, ou as crónicas que hai casteláns, son todas da Baixa Idade Media. Todas. As netamente casteláns. Empezan todas a partir de Jiménez de Rada. É dicir, que Castela o problema que ten é que para recorrer a documentación da Alta Idade Media atópase con unhas fontes que non son dela. Que non son dela. E entón, esa é a cuestión. Entón, volvo a repetir, unha leitura correcta desas fontes, incluso das que son obetenses ou asturianistas, dá para entender cando menos que unha referencia conflitiva, temida e ao mesmo tempo asumida na súa existencia real é Galiza. Ou ben como unha idea que abrangue a todos, que iso tamén está, dunha maneira máis sutil, ou ben como idea de que veñen de Galiza, chegaron a Galiza, foron a Galiza, é dicir, unha cousa que é rechamante porque indica ata que extremo a existencia de o veto sin a concepción galega políticamente totalmente irrelevante. Incluso en esas crónicas. E diría por último, vamos a ver, o conflito, para discernir isto ben,
estivo xa en orixe tamén da propia historiografía galega, é dicir, aquela que se preocupou de restaurar, non? Se un lee con atención a Murguía, pois claro, o pobre Murguía non acaba de desenlearse da idea de que existe o reino de Asturias, non? Pero claro, ao mesmo tempo, ele está con o reino de Galiza. E un dos traumas que ten, que non é capaz de superar, porque non en fin, o nivel non xa de coñecimentos, que ele tiña moitos para aquela época, non? Pero estaba moi entrampado con a idea de que como se nunca fóramos independentes, non? Entón, esa idea lástrao moito porque o leva a confusións. Claro, ele non pode imaginar, non quere imaginar unha idea de Galequia que abranguera a todos os outros, non? Sino que quere reducir ao noso. Entón, ten aí uns problemas que Biceto, por exemplo, curiosamente supera mellor, aínda que non o supere de todo, pero si xa ten cara a monarquía galaica. Non é, depois mete a pata en outras cousas, chamar de monarquía española, claro, sin aclarar que o concepto español é equívoco, e que unha cousa é que un emperador se chama emperador hispanorum, que era no sentido xeográfico de todos os reinos que hai na Península Ibérica, a que diga que é un emperador español, non? Porque eso, claro, é o que ten, o problema que ten traducir textos latinos a unha lingua romance sin precaución de advertir determinado tipo de cambios conceptuais, non? Entón, bueno, eu diría que a realidade, se fose mínimamente rigoroso, dades logo, e a realidade de todas as crónicas, incluídas as que son anti-galegas, digamos, de fondo, dan para entender, igual que o Reino Suevo. O Reino Suevo está nas crónicas asturianistas, está en Rada, está en Lucas de Tuy, está en todos. Sí, pero claro, o Reino Suevo quizáis cuestiona e pon patas arriba o argumento dos visigodos a hora de dicir que os visigodos xa ali existía a idea de España e que a historiografía española bebe dos visigodos e claro, a existencia dos suevos pon un pouco en cuestión realmente ese relato. Sí, dime. Non, é que é evidente, claro, ese é o problema. Non, e que incluso no que podería ser un reino visigodo, bueno, con ese concepto de unidade que nos queren meter, que tamén é outro anacronismo histórico, non? Pero, pois nunca foi quen de eliminar a personalidade de Galicia, incluso no terreo da organización, que non. Recentemente empecé a sacar un libro que eu teño aquí, bueno, un libro con 2 tomos, que é unha etapa estelar e conflitiva de Galiza, a segunda metade do século XIV, fala da relevancia do reino galego medieval. Entón eu, aínda que nos vamos a meter en cuestións concretas que tocan o libro, quería preguntarche cal foi esa fase de esplendor que viviu o reino de Galiza? Vamos ver, eu precisamente chamolle momentos estelares ou un momento estelar e conflictivo na historia de Galiza, porque a historia tamén está moi condicionada por unha visión eurocéntrica do mundo, non? Francamente, ter unha visión eurocéntrica do mundo na Idade Media, pois xa me parece non un abuso, sino unha burrada supina, non? Entón, claro, esa idea de que hai povos moi importantes que pasaron cousas en fin, definitivas para a humanidade, non? E hai outros que non pintaron nada, eso é falso. Todos os povos pasaron por momentos estelares do punto de vista do esplendor e da positividade, e estelares desde o punto de vista do sofrimento, porque eses sucesos todos tuveron un significado histórico que os trascendeu. Home, trascender a Galiza na Idade Media é distinto a trascender, por exemplo, pois un acontecimento no século XIX que xa podía ter incidencia a un nivel casi mundial, non? Non é igual a Guerra dos 100 anos que a Segunda Guerra Mundial, é evidente.
pero as dúas, cada unha no nivel en que se desenvolveron e se produciron, significaron algo, tuveron secuelas, tiveron consecuencias desde todo punto de vista, non? Entón, a idea de estelaridade elevada ao noso caso ten dos momentos claves, non? Un sería a etapa de esplendor do Reino de Galiza, que é cando o que vai desde Fernando I e o seu matrimonio con Sancha até Alfonso VIII, é dicir, hasta a perda da monarquía propia, non? Por que digo que é unha etapa estelar? Esta sería positiva, non? Desde o punto de vista da rentabilidade que trascende e incluso a nosa propia dinámica, non? Bueno, este é o momento en que se escribe, por exemplo, a Historia Compostelá, o documento histórico do século XII máis importante que hai escrito en latín. Pero, e ademais que é unha forma de facer historiografía que non está subordinado ao criterio da crónica, ni siquiera é aos simplismos narrativos que viñeron despois, máis tarde, con Lucas de Tui ou con o propio Jiménez de Rada. É unha historia explicativa, unha historia cultural, unha historia da mentalidade, unha historia de sucesos puntuais, e é unha historia do papel hexemónico que ocupaba en Galiza naquel momento. E, ademais, onde hai as conversións, nada menos que dunha sede inexistente como, vamos a ver, inexistente, que parte de cero, ainda que busca a tradición de Iria, pero que se converte nada menos que nunha iglesia metropolitana. Eso, no contexto da Idade Media, e ademais con un apóstolo teóricamente no seu seo. É dicir, isto é prácticamente colocar un polo de atracción en competencia con a Iglesia de Roma. Claro, eso tivo consecuencias culturais. Unha delas é a Historia Compostelá. Outra foi a construción da Catedral de Compostela como símbolo do poder do reino. Outra foi nada menos que o Pórtico da Gloria, que non hai máis que velo. Eso é un momento estelar de contemplación da arte máis depurada que se pudo facer dentro da mentalidade cristiá e unha proposta, ademais, de interpretación ata certo punto do mundo. Pero que, ademais, prodúcense uns fenómenos que hoxe diríamos anti-eurocéntricos. Xa sei que sería excesivo, porque, volvo a repetir, non existe a idea de Europa como centro, pero sí a idea de que había outras religións distintas á propia cristiá, aínda que todas provixen da mesma orixe, non? Que é o mundo musulmán e o mundo xudeo, as religións monoteístas. Bueno, eso o que se fai en Galiza é avalar esa visión que empeza a tropezar coa visión de cruzada que é que se promove en toda a Europa desde o Vaticano e especialmente na parte mediterránea, non? Con Aragón e Francia como, en fin, como adalís, non? Ben, esa é unha etapa. Depois temos outra, que é xa cando non temos monarquía propia, pero temos aínda clase dirixente, que se produce na Guerra dos 100 anos, donde a participación galega é espectacular na Península Ibérica, que leva digamos, a cabeza da confrontación desde esa perspectiva atlantista, pro-islámica e pro-xudea, de convivencia con ese mundo, de certo respeito tamén pola diversidade cultural, de unha visión social de rectificación do feudalismo dentro da mentalidade feudal, de desenvolvimento das vilas, de desenvolvimento do comercio, da burguesía. Eso é a clase dirixente galega. É Fernando de Castro e todos os seus seguidores, o castrismo. E un rei que prestouse a ese tipo de política porque non lle quedaba ademais máis remedio, porque sabía que iban a por el.
É dicir, o trastamarismo significou unha guerra a morte, unha guerra civil en Castela e en Galiza non. Por qué? Porque a hexemonía era esmagadora, pero tanto na nobreza eclesiástica como a que, por chamarlo de alguma maneira, poderíamos decir laica, ainda que non seña adecuado tampouco, porque era a mesma clase social, non? Pero aí hai unha relación pactual con toda a xente das cidades e unha parte desa propia nobreza está ela aburguesada. Esta é a Galiza que temos no século XIV e esta é a que se enfronta ao trastamarismo e a que é invadida por exércitos casteláns, aragoneses, franceses, avalado e pagado sustanciosamente polo Papa. E é de onde deriva, porque é unha cuestión estratégica, a alianza con Inglaterra. Ao mesmo tempo invádese Portugal. Entón nós tropezamos na nosa estrategia non porque fracasara internamente, senón porque na política internacional, que era entón, a que había entón, Galiza non pudo resistir o que foi unha agresión exterior gravísima. Home, como diría outro, foron a por nós. Pero por qué? Porque era o epicentro da cuestión. Ao final non quedaba máis resistencia que esta. Eso que levou a que Galiza cada vez fique máis afastada de Portugal, levou a que Portugal, por unha serie de conxunturas, salise indemne, pero estuvo a punto de ser papado e viviu con a ameaza continua hasta que se produce o fenómeno de Alxubarrota. E aí é onde empeza a haber unha ruptura entre as dúas partes. Non total, pero sí... xa eso xa non funciona igual que antes. Non se pode dicir que haxa unha clase dirixente galego-portuguesa. Bueno, todo isto, vamos ver, tiene unhas consecuencias. O mapa político da Península Ibérica é o que é, e unha das causas está aí. Entón, eso é estelar. Desde o punto de vista da angustia, do dolor, do sufrimento e dos combates que levou consigo para a clase dirixente e para os sectores do povo galego que participaron neso. É estelar do punto de vista do que significou de imposición de un feudalismo señorial moito máis concentrado, moito máis forte, ainda que se levou tempo construílo hasta os reis católicos. Pois imagínate, foi un camiño bastante complexo, porque a vitalidade de Galiza non desapareceu así como así, non? E acabo dicíndoche que, bueno, o libro o que intenta é facer unha síntese analítica da historia de Galicia, que creo que eso era moi importante, porque agora hai moita historia local ben feita, por certo, ben feita no sentido que ben documentada, eso en Galiza abunda moito e é meritorio porque está máis, a maioría das veces moi ben feita, pero lles falta sempre o diseño xeral da pertenza ao país, ou unha interpretación do que pasou que, baixo o meu punto de vista, non é correcta, porque se ve todo como a partir de 1230 todo mal, non? E non foi así. O país aínda foi moito de 1230 a 1371, hasta Porto de Bois, pero que despois aínda houve unha conflictividade interna, xa máis epigonal, pero que tiña tamén un problema nacional detrás, e o problema da relación con Portugal detrás tamén. Dicir, que este país, de 8 séculos, 5 os pasou, ou 6 con inteireza total, e despois os outros 2 con unha vitalidade mitigada e con enemigos internos xa moi poderosos, pero esta é realmente a visión da historia de Galiza. Non é unha visión que, non sei, que algúns reducen o esplendor a Xelmírez, como unha figura así, como se fora un señor moi raposo, moi listo. Non, mire, non. O señor Xelmírez é un produto da conxuntura dunha clase dirixente que eran os Froilaz, que sí que dirixían con él, evidentemente, con a instrumentalización mutua con Alfonso VI, con reis que eran galegos, galegofalantes, educados aquí. Outra cousa depois que as súas posesións imperiais pois estuveran cheas algunhas veces de contradicións, pero ao final sempre tiñan que recorrer á clase dirixente galega, sempre. Hasta a propia Urraca, que era unha señora entregada a unha estrategia aragonesista, ao final non, para subsistir, tivo que aceptar o que tiña que aceptar.
xa non digamos con Fernando II e Afonso, que estes hasta a historiografía española chámalles el gallego, o sea que a Afonso VIII en toda a Terra de Campos coñecíano como el gallego. Entón, e non hai reis galegos. Bueno, ben. Ou ao seu fillo, o que tiña preparado para a herdanza, que era un rapaz, vamos, eso era a identidade galega portuguesa, pero químicamente pura. Entón, hai unha conxuntura en 1230 donde non foi azaroso. Os elementos que se digamos que confluíron non foron azarosos. O que é azaroso é que confluían tantos elementos en un momento determinado, claro. E iso, a iso nos perxudicou moito, non? E dentro destas fases, estas etapas que diste, en cal podemos encadrar pois o que foi un momento de esplendor do idioma, cando era lingua da corte, lingua de trovadores, lingua da lírica, quero dicir, e sobre todo eso, que papel desenvolveu o idioma? Vamos ver, non tería habido lírica galego-portuguesa se non houvese corte galega, Claro. Eso, sin poder político, non habería poder cultural, e, sobre todo, un poder cultural que producise unha literatura que, ainda que tiña unha fundamentación oral, un destino oral, non de leitura íntima, si se reflectía e se reproducía tamén por escrito. A mí me parece que hai un desfase entre a documentación conservada, con os poemas da lírica galega-portuguesa, porque xa no reinado de Fernando II, é dicir, a fins do século XII, primeiros do XIII, hai lírica galego-portuguesa xa. Sin embargo, a escrita formal que se nos conserva está en latín, aínda. Ben, pero iso non quere decir que o outro non existixe, xa, digamos, como oralidade e como ocio e como estética dentro das cortes dos señores, dentro dos palacios, dentro das catedrais, dentro dos pórticos das catedrais, e o centro da lírica galego-portuguesa era Compostela, e a porcentaxe maior de trovadores era Compostela, e o propio Afonso VIII era un rei trovador, eso está documentado, e o propio Fernando II, non? Entón, claro, creer que a lírica galaico-portuguesa comeza con Afonso X, pois é unha barbaridade, non? Afonso X de España, vamos, con a terminoloxía de Castela, perdón, era un home que, claro, falaba galego, coñecía galego, entre outras cousas, porque a educación se facía aquí, porque mira hasta que extremo Galicia era importante, que o que sí non puderon romper, e foi unha especie de concesión á integración pactual do Reino de Galiza na monarquía castelán, na monarquía plurinacional, que era como a vendían, pois, vamos, de pluralidade de reinos, pois unha das cousas foi esa. Había un hábito, un costume, que foi esa, a educación dos fillos aquí. Sobre todo, inicialmente, por qué? Porque estaba ainda a figura do pai, de Afonso VIII, o propio Fernando III, en parte, se tiña formado aquí, aínda que xa con unha influencia moi grande de Berenguela e do mundo castelán, e el con unha mentalidade materna, sobre todo, era, sin embargo, depois políticamente moi antigalego, profundamente antigalego. Porque estaba xa na xiña berenguelista, na xiña de Ximénez de Rada, do poder militar de Castela, pero eran galegofalantes. Cando se pudo romper, aínda, vamos, galegofalantes tamén, cando se pudo romper esa liña de coñecimento do idioma? Bueno, eso creo que naquel momento histórico debeu de tardar, porque había unha tendencia a considerar tamén que falar unha lingua latina que se parecía á túa era normal, e que, polo tanto, había que entenderse nesa lingua, non? Creo que hai un fenómeno aínda de certa equiparación ou igualdade que levou a que o tema
lingüístico non sonase alleo ao ouvido mesmo dunha persoa que cotidianamente falase en castelán. E seguro que as conversas maioritariamente eran en galego-castelán, pero unha parte galego e outra castelán sin maior problema, non? Creo que donde está claro que si xa hai descoñecemento do galego total é a partir de Pedro I. Eu diría que pode ser que Sancho IV Afonso X, Pedro I tuvera un coñecemento, no caso de Pedro I, incluso pola nai, que era portuguesa, pois, cando menos pasivo, claro. Entón, a lírica galego-portuguesa é un fenómeno de séculos tamén, e seguiu, de certa maneira, o auxe e a decadencia en función da evolución do que foi o reino de Galiza, non? Pero incluso a importancia do galego perviviu a partir de 1230, quero dicir, cando xa había eses problemas, cando Castela estaba gañando forza, non? Aí o galego mantívose e quero dicir, e esta etapa de esplendor do idioma tamén reflexa que Galiza non podía ser un espazo marxinal, porque sendo un espazo marxinal non podería producir unha lingua con tanto poder, non? No seu momento. Claro, pero é que ademais, vamos ver, a documentación toda que hai dos tombos dos Soutos ou dos tombos de Mondoñedo ou dos tombos do Seira ou dos tombos de Olla ou de Montederramo, en fin, ou de Ferreira de Pantón, en eso son totalmente claros. É dicir, vese como empeza o uso do idioma a comenzos na escrita, digamos, pragmática, política, nos notarios, nas cartas, nos privilexios, en fin, en todo o que é vida social estruturada, económica, política, religiosa, empeza a comenzos do século XIII, pois pode ser 1226, 1250, máis ou menos hai debate sobre o que significan algúns textos en galego de determinadas épocas temperás, pero, bueno, máis ou menos así. Esa situación, até 1371, hasta Porto de Boi, se mantén intacta. É dicer, que dentro do espazo galego de comunicación non hai interferencia escrita do castelán, xa non digo oral, ningunha, pero escrita ningunha que se produza desde dentro de Galicia. Ningunha. O máis que chegan é privilexios ou cartas reais en castelán que pasan todas, primeiro, eso chegaba a un público moi minoritario, porque estaban destinadas sempre a recoñecimentos de dereitos a sectores pois como podía ser un conde ou un noble ou un arzobispo ou cousas así. Quero dicir que eran moi minoritarias e, ademais, todas elas aséntanse con unha nota en galego. É dicir, que lle dá validez esa nota a que é un documento original, auténtico e validado. Pero que máis? Eu teño, hai probas, e eu, teño algunhas, que demostran que incluso era posible tamén a traducción ao galego do que fora a documentación real en castelán. Non é que non haxa intentos, a veces desde o mundo da monarquía, de introducir en Galiza o castelán, ao mellor, en algún tipo de xuízo importante. Pero normalmente, incluso, ainda que o faga, a hora final, aséntanse poñendo unha nota en galego de que isto é válido, tal, e asinado con testemunhas. Pero eso, ademais, volvo a repetir, é moi minoritario. A generalidade está en galego. É dicir, que o galego seguiu un curso normal, evolutivo normal, inda sin monarquía propia. O que quere decir que tiña que haber unha clase dirixente que o tiña claro. É dicir, a un cabido da Catedral de Compostela, ou a cabido de Mondoñedo, ou a cabido de Tui, non lle metía ninguén un texto en castelán. Ni ele metía ningún texto en castelán. A relación con todos os vasalos, con todos os súditos, as relacións comerciais ou con os, económicas cos burgueses de Santiago, as relacións con os vasalos do señorío de Santiago, todo se realizaba en lingua galega. É dicir, a vida cotidiá non tiña outra lingua vehicular formal, non digo oral, coloquial, que eso xa era, impepinável, indiscutível. E máis, incluso don Juan Manuel fala claro de como o bispo Rodrigo
falaba con un noble, creo que este era con el mesmo, en galego, en alguna zona de Andalucía, falando, el en galego e outro en castelán. É dicir, que tiñan unha conciencia do idioma como espazo de comunicación, incluso fora do territorio, a veces, e tiñan tamén unha idea de que eso era a expresión do poder. É dicir, que os historiadores, cando non teñen en conta o idioma, é que son brutais, porque como se pode facer unha historia medieval con documentos que están en galego, non decilo, ou poñer arriba, se o documento pon Soares, tipo Suárez, arriba, no epígrafe. Oiga, pero está facendo vostede unha manipulación gravísima. Claro. Ou pon Nuno e tú pos Nuño. Ou pon Rodríguez e ti empeñado en que é Rodríguez. Que tamén podía ser na escrita, pero quero che dicer, que bueno, pois isto é o 99% do medievalismo que hai. Ti pensas que se pode merecer crédito un medievalismo que é cego ante un fenómeno así que indica quen tiña o poder aquí. Oiga, señor, se eu me chamo Suárez, son Suárez, non son Suárez. Usted non pode vir no século XXI a facer eso, porque está falsificando non unha letra, non é un problema formal. Está falsificando que a clase dirixente galega era galega, tiña conciencia de selo a nivel da mentalidade da Idade Media e que se exercía como tal. Precisamente, cando empezan a deixar de exercer como tais, é cando empeza a aparecer o problema do idioma. Pero, hoxe podemos comprobar que é un problema de poder, é un problema de sumisión ou de independencia. Os usos idiomáticos en Galicia que son subordinación. Que iso o temos como experiencia propia. Se esa subordinación non se produce, quer decir que ti mandas nese espazo. Esta é a cuestión. Bueno, na Idade Media, eso hasta o século XIV é, vamos, radical. Entón, todos os antropónimos están como deben de estar, todos os topónimos están como deben de estar, e é curioso, isto sí, que nos topónimos, nos textos en castelán, claro, xa sabemos que eran moi poucos topónimos os que un rei castelán podía utilizar, porque iban destinados a Coruña, a Santiago, a Lugo, quero dicir, eran cousas moi limitadas, non? Pero é curioso que inicialmente non era unha cuestión imperialista, é que había a tendencia que parecía natural, ou polo menos se mostraba como tal, a, vamos ver, castelanizar os nomes, non? Por exemplo, xa, claro, poñía La Coruña, por eso se dice que non, es que ya era La Coruña. Non, mire, foi a La Coruña a partir do século XIV, e pode haber algún texto anterior ao 71, a 1371, que esteña e que poña La Coruña, textos incluso, a mellor algún de Alfonso X o Sabio, en castelán. Inicialmente dá a impresión de que eso non é tanto unha agresión colonial, como foi despois clara, definida, como unha maneira de adaptación á fonética da lingua estranxeira, non? Digo porque tamén nos textos galegos se fai iso, nas poucas veces que se fala de fora galeguizan, non sabes? Claro, a partir de un determinado momento non, cando empezou xa a ser unha política de Estado definida, que iba dentro dunha visión lingüística determinada, iso xa tivo un sentido tamén diferente. De aí que españolizaron unhas cousas de maneira agresiva, esperpéntica e deformante, outras quedaron aí porque son topónimos pequenos, outros intentaron pero non lograron. Por exemplo, chegaron a escribir Puentevedra, pero eso está o Redondilla. No caso de Puentevedra, eu penso que eso foi porque a Fidalguía
e sectores así sociais intermediarios non se prestaron, non sabes, eso non, lles pareceu era unha vila de tanto aboengo, de tanto arraigo, tal, que non... Pero, bueno, temos o exemplo, por exemplo, na Mariña, non? Con Viveiro fixeron vivero. Con Ortigueira, curiosamente, non. Ainda generalizando, pero cando é o levantamento de 1846, ninguén sabía onde estaba Carral, verdade? Bueno, pois a prensa madrileña, que utiliza o topónimo, o primeiro que fai, e iso non é só iniciativa deles, poñer el Carral, porque en un lugar onde acontece algo moi importante ten que soar a español, non sabes? É o mismo que fixeron con Ferrol. El Ferrol non é un problema do franquismo. Como diga, a xente pensa que isto comezou con... Non, é un problema xa que desde o século XVIII está. Por qué? Porque cando converte nunha cidade importante para a monarquía, do punto de vista militar, para a monarquía hispánica que lle chaman os historiadores, pois claro, había que marcalo, porque Ferrol en sí non queda claro que isto é noso, que aquí somos nosos que mandamos, como el Ayun, ¿no? Esta cousa así de dar a impresión de que todo é España tamén cultural e lingüísticamente, ¿no? Pero en definitiva, o espazo de comunicación e o espazo de poder, a idea de territorialidade da lingua e de lealdade lingüística é, vamos, incuestionável, Outra pregunta que che quería facer é sobre un espazo que eu considero que é do máis importante que temos no país e que é o Panteón Real da Catedral de Santiago. Eu quería preguntarche, por unha parte, que importancia tivo na historia e pola outra, porque está completamente minusvalorado, deturpada o que ali figura nas placas os reis, invisibilizado, non é algo que se poña en valor cando se visita a catedral, non é algo que se lle de importancia mesmo hoxe en día, non? Cando realmente é un espazo con moitísima importancia. Mira, todos os historiadores, tanto da arte como os medievalistas que se preocuparon dos panteóns reais e das tumbas dos reis na península, os que estudaron o tema recoñecen que o primeiro intento de facer un panteón real con conciencia, consciente, foi este. E isto é unha idea de Fernando II, que estaba xa un pouquiño en tébregas con Alfonso VII, non? Que é o que tiña decidido con a promesa de enterrarse en Compostela. Pois sabes que esa promesa non se cumpriu porque se enterrou en Toledo, pero non, vamos ver, Toledo naquela época non é porque fora importante desde o punto de vista da súa magnitude, era un vilorrio, era unha cousa que xa outra cousa que hai unhas manías tremendas. De feito, entérrase nunha igrexa que era unha especie como de sinagoga ou casi de mezquita pequena, non? Ben, por que fai eso? Bueno, é evidente que os reis casteláns posteriores seguiron tamén esa táctica, que é enterrarse no lugar a donde máis lonxe foran as conquistas, non? Entón, Toledo era unha maneira de afianzar que eso formaba parte xa do emperador, do imperio, non? E ese é un dos motivos. Para alén dos conflitos que non nego que houber, xa con a parte da oligarquía da clase dirixente de Terra de Campos e de Castela, que lóxicamente tiraban para que o emperador respondese tamén aos seus intereses, non? Pero aí acabou enterrándose, por exemplo, a raíña Berenguela, que era catalá provenzal, moi identificada con Santiago, da familia dos Urgell, non? O que foi sempre a alternativa independentista de Cataluña, non? Bueno, pois ela está enterrada aí. O seu fillo, que é rei de Galiza e de León por decisión da clase dirixente galega, en particular pola influencia que tiñan os Traba en Afonso VII, que foron os que dixeron que había que repartir o espacio do imperio e adecualo ás características sociais e culturais
económicas e mesmo as aspiracións políticas de cada un. O cal demostra hasta certo punto o sentido estratégico que tiñan tan claro de que non era posible facer un tótum político de realidades tan diferentes, non? E entón eles optaron xa por unha especie de idea protonacional de crear un reino que, donde a clase dirixente galega tivera, pois, unha entidade a creación dunha entidade que tiña que pasar por símbolos tamén. E un dos símbolos primeiros foi o Panteón Real, né? Aí se enterra Fernando II, a pesar da oposición da súa viúva, que chegou a roubar prácticamente o corpo en León, cando morre fora, pero que toda a clase dirigente galega, claro, acaba impedindo esa manobra. Entérrase o seu fillo Afonso VIII, que morre despois de volver da Transerra, en Samos, e enterran ao fillo querido e predilecto que iba a ser o herdeiro e o futuro Fernando Afonso, ese rapaz galego-portugués, non? Seguindo a tradición, enterrase ali despois a irmá de Fernando Ruiz de Castro, que non é exiliada, pero que é unha muller maltratada, no sentido de que o trastamarismo non había ben, porque fora esposa de Pedro I, irmá o principal dirixente, o principal opositor que tivo o trastamarismo, embargados todos os bens, a ela embargaron tamén unha parte, ao seu fillo con Pedro I fixeronlle a vida imposible, pero era, mira hasta que extremo o Reino de Galiza tiña personalidade aínda. En 1384, xa pasaran 3 anos de Porto de Boix, pero como aínda a situación e a propio arzobispo de Santiago, a pesar de todo o conflitivo que fora para eles últimos anos, aceptou enterrada ali, e aí está Xoana de Castro. Está tamén alguén que se enterrara, se non dentro, seguramente no aledaño da catedral, que é Pedro Froilaz, con unha tumba que non é de época, que é clarísima que esa é unha construcción moderna. E entón aí temos, digamos, o núcleo da etapa de esplendor coa creación da Catedral de Santiago, vamos, a consagración e máis o Pórtico da Gloria e o Panteón Real, que non estaba aí, estaba noutra parte, na norte da catedral, levaron para aí no século XVI. O maltrato ben dado de que a non ter nós monarquía propia, ser un reino que non interesaba a súa historia, claro, o trato eclesiástico tamén foi moi mau durante prácticamente desde o século XIV e cada vez peor hasta o século XX. De feito, un deles, Alfonso VIII, o que se atribúe a Alfonso VIII, ten roto o nariz como se fora un payaso de circo, e colocaron aí un pegote. Din que un outro, o Fernando II, está cortada a cabeza e que ya tuveron que reconstruir. Atribuíronlle o que era Fernando Afonso, atribuíron a Raimundo de Borgoña, que como é evidente non é, porque non é barbado, nin é maior, é un un mozo, un mancebo, sin coroa e sin barba. E os propios cronistas de Felipe II, Ambrosio de Morales, xa din que un tal, seguramente de quen se trataba. Entón, se está a espera de que primeiro se cambie a sinaléctica e cando menos e poñan Reis de Galiza e de León, cando menos. Segundo, que se poña claramente que é un panteón real, que non é unha capela de reliquias, que hai verdadeira horror e angustia e incomodidade e desacougo porque eso se poda facer, o cal se indica se son hasta que extremos son conscientes de que non queren nada que coloque Galiza na súa verdadeira órbita histórica. E é increíble, porque, volvo a repetir, isto hoxe
non o nega, ni o negou Serafín Moralejo, que foi que mellor estudou eso, pero incluso outros historiadores como Boto, e, bueno, a xente que dedicou un pouquiño a esta cuestión das epigrafías e dos sortegos reais, non? Isto sí que xa está fora de toda discusión científica. O problema é que a nosa sociedade, xa sabes, que entre as cousas, cando se mudan intelectualmente e cando teñen efecto, pois hai un paso, porque vamos como as tartarugas, non? A pesar de que o tempo xoga moito na nosa contra, non? Totalmente de acordo. Entrando xa nas últimas preguntas, gustaríame que nos falases moi brevemente desa denominada Saga dos Castro no século XIV e desas revoltas que se viviron no país. Unha pequena... un pequeno esbozo, digamos. Vamos a ver, no segundo tomo hai todo un capítulo dedicado aos Castro, é seguramente a análise de esa saga, desa liñaxe máis extensa e desde logo, estou por asegurar que tamén que é a que ten unha coherencia maior respecto dos lados que se manexan normalmente. Aí está, desde o momento en que, curiosamente, é unha liñaxe que todos aceptan que ten procedencia de Castrojeriz, pero hai unha diverxencia brutal entre como chegaron a Castrojeriz e de onde proveñen ali, non? Curiosamente, a imensa maioría dos estudosos de heráldica, de linaxes, en fin, de as familias todas importantes da Idade Media, teñen unha gran parte deles a idea, con demostración, se ven con algunha contradición tamén, de que proveñen do rei García, non? E, curiosamente, isto deféndeno xustamente os de fora. Imagina que curioso. Os que son profesores na Universidade de León, vamos, os xenealoxistas españois xa de moito renome, e depois hai unha minoría que non, que defende que son, vamos, de familia castelán tamén, sin procedencias externas, non? Bueno, o curioso, e claro, isto sí que é unha cousa que hai que explicar, por que esa familia, prácticamente desde os tempos, cando menos, de Fernando II, teñen como obsesión o regreso a Galiza e que señan considerados os continuadores dos froilas en unha Galiza sin reis. Pero é que é obsesivo, é como se fora unha marca da liñaxe. Primeira obsesión. Segundo, obsesión. Cando desaparecen os reis propios, eles se convirten realmente na cabeza rectora do reino de Galiza. Terceira cuestión, unha tendencia á diplomacia e aos acordos co mundo musulmán e incluso a vivir en Marrocos espectacular. Bueno, vamos a ver, se iso se reproduce continuamente, vamos ver, tenemos que buscar unha explicación, non? Porque aí se ve que hai unha especie como de deber moral para justificar o seu aboengo máximo e o seu papel rector na sociedade. Que esta é unha cuestión que, claro, toda esta historiografía que antigalega, depois se fan todos progres. Resulta que os nobres non pode ser ningún positivo. Pero vamos a ver, señores, que nunca na historia ningún movimento popular efectivamente pode existir se non é coa grande masa labrega ou a masa que entón era burguesa das cidades. Eso é evidente. Pero, coa mesma evidencia, fai falta tamén cabezas pensantes e cabezas que teñan unha estrategia política. Eso normalmente sempre se extrae das clases sociais que están en condicións de ter esas características. Con o marxismo, con o comunismo, con as revolucións socialistas, con todo, sempre é así.
Bueno, pois na Edade Media non era menos. Entón, se partimos do suposto de que toda a nobreza é malévola, toda é opresiva e tal, claro, unha cousa son as condicións obxectivas da estrutura social. Pero é que mesmo en esa función da nobreza hai diferencias cualitativas moi fortes entre o comportamento de minorías e a veces que eran con moito poder, como é o caso de Fernando Ruiz de Castro. Entón, os que se chaman Fernando, aí é curioso que son desde a orixe, o caso primeiro, até despois tres figuras carismáticas. Un Fernando que actúa con Fernando II, un Fernando Ruiz de Castro que actúa na etapa de Sancho IV e de María de Molina, que é o que ao final acaba poñéndose ao fronte da alternativa para que Galiza con León volvan a ser un reino independente e que morre combatendo nas forzas de Monforte ao exército do príncipe Felipe, que non era o príncipe Felipe, era un neno, pero levábano como unha especie de estandarte para animar as masas, non? As masas do exército castelán. E morre aí. Se lle embargan todos os bens, O fillo, Pedro Fernández de Castro, lévano para Portugal para estar protegido e amparado polo que pudera pasar. Edúcase, efectivamente, con o futuro rei de Portugal, Afonso IV, educa o rei Dinís. Bueno, pois ese rapaz, despois de o pai morrer nesas circunstancias, de perder os títulos, de perder, embargárselle os bens, resulta que é quen de xa reinando Fernando IV, ao final de IV, principios de Afonso XI, volve, se restaura todo o patrimonio. Mira hasta que extremo o poder era tan forte e os propios monarcas non podían acabar prescindindo de alguén que o resto da sociedade galega dirixente con os arzobispos, que eran das familias, todo isto, non vía eso como algo que pudiera aceptarse. Pero eran capaces de vencer o que fora un castigo terrible, pero combatendo, claro, non foi un castigo desde a pasividade. Ben, pois ese pai que volve de Portugal convertido nun mozo, que recupera todo ese poder e que ademais se acaba facendo prácticamente un home indispensable para Afonso XI, ese o fillo del vai ser Fernando Ruiz de Castro, que é o primeiro ministro do rei Pedro I el Cruel, e ao mesmo tempo o xefe dos seus exércitos, e ao mesmo tempo quen vai poñer Galiza en pé a favor da alternativa atlantista, porque o rei Pedro I se prestaba a ese tipo de estrategias que además veía inevitable tamén desde o punto de vista da súa idea do que tiña que ser a relación con Portugal, e a relación coas religións e a relación co Papa, e incluso a concesión do matrimonio, todo era coincidente, non? E este Fernando Ruiz de Castro é o que morre no exilio despois da batalla de Porto de Bois, obrigado ao rei portugués a expulsalo a él con 500 persoas. Ti imagínate que nunha sociedade que podían ser 750.000, 800.000, por aí máis ou menos habitantes, que era moitísimo, para o século XIV, pero que se prive, seña descabezada, con persoas que arrastran 500 vasalos detrás. Isto foi un pau de consideración, e que este home morre en Aquitania, no que se chamaba entón, que pertencía a Inglaterra, morre, non sabemos onde está enterrado, porque sí que na Catedral de Bayona e todas estas cosas, pero ninguén viu o sortego, e inventaron, curiosamente, fíxate ti, que curioso, na etapa da monarquía hispánica de Felipe II, máis ou menos, inventaron os propagandistas da nobleza andaluza, que moita proviña precisamente da nobleza galega, non? Inventaron, para asimilalo, de que a súa tumba tiña un epígrafe, unha inscripción que decía Fernando de Castro
toda a lealtad de España. Tú fíxate, bueno, e isto non o pon en discusión nada máis que a pobre Vitoria Ernesto. E dice, pero bueno, é que é imposible isto, porque a idea de España en esa idea política non existía. Existía aínda unha idea totalmente xeográfica. Si ben, cada vez máis ese concepto valía para referirse aos reinos cristianos, xa máis que ao mundo musulmán a fins do 14 15, non? Porque era minoritaria a outra parte, non? Xa desaparecera o mapa onde España era a maioría musulmana e a minoría era a Galaequia, non? Bueno, pois esa idea na máis que combatiu ela. É tan invento que o conde de Gondomar, que tiña unha certa conciencia galega, el mesmo, xa como irónicamente, di, sí, era a lealtad de España e de Galicia. Como dicindo, aquí todo o mundo inventa para buscar antecedentes que lle vayan. Igual que a nobreza andaluza, a través dos seus propagandistas, inventou isto, eu vou dicir isto outro. Bueno, pois hai señores que publican as cartas do conde de Gondomar que censuran o que as cartas de Gondomar ponen e cortan o de Galiza e quedan máis que co de España, non? Incluso en este plan, sabes, binomio, non? Ou bífido. No, bueno, entón, quero dicir, que despois se fan as adaptacións e as integracións dos personaxes que foron malditos, como se pode, e a capricho de quen sexa. Pero claro, o grave é que en Galiza quedou unha imaxe histórica por ignorancia e desconhecimento de que todos os nobres foron malos. Pois mire, a min que me di. E claro, se mitificou nada máis que a guerra de Irmandiña, a permitida, claro, pero mire, que os dirixentes dos irmandiños eran todos nobres tamén. Sí, sí. Quer dicir, que non se pode ser tan sumamente, en fin, e menos en nome do marxismo, non? Ou, sin ser marxista, utilizar o marxismo para cefrañar a alguén que poña os puntos sobre os íes sobre que papel cumpriu cada quen. E é evidente que o papel que cumpría Fernando Ruiz de Castro, xa non vou dicir con o idioma, que era radicalmente un lingüe en todo o que facía na súa chancelería, non é o mesmo que o de Fadrique de Castro, que foron os sucesores posteriores a non originais e auténticos, os que fixeron o roubo, non? E iso que, en fin, tiñan o peso e o contrapeso da tradición da Casa de Lemos, que era a que era, e iso influiu tamén, a pesar de seren xa descendentes de casteláns por vía paterna, ainda que con influencia dos Castro portugueses, non? Ben, entón, claro, hai cousas que sería moi bo que se coñeceran de unha maneira máis real, máis pormenorizada, e entón un tería outra idea do país, do que fixeron, ben e mal, as súas clases dirixentes, pero non se les pode acusar até o século XIV de que non tiveran unha estrategia moi definida e, por certo, a altura do tempo histórico moi avanzada, dentro das coordenadas da época, non? Sí, sí. Pois vamos entrar xa nas últimas dúas preguntas. A primeira é sobre a independencia de Portugal. Moi brevemente, que pensas ti que significou isto para o Reino de Galiza e para o seu posterior desenvolvemento? Ben, bueno, eso foi como unha bomba retardada, non? Eso privou ao país de desenvolver unha potencialidade e privou, sobre todo, da estrategia que estaba en marcha por parte de Fernando II e Afonso VIII de lograr a reunificación a través da política matrimonial. Fernando II casa con a filla de Afonso Enríquez, con evidente intención de que Ordeiro pois houbera algunha posibilidade de chegar a reunificación, non? Ou Alfonso VIII casa con Tereixa de Portugal, a filla de Sancho de Portugal, con a mesma finalidade. E un dos argumentos que pon
a crónicas casteláns en contra deles é que o fixeron por levarlle a contraria a Castela. É dicir, o que o fixeron para fastidiar ao reino de Castela. É dicir, que hai que ler, non? Saber o que queren decir. Que iban por unha estrategia que era contraria aos intereses do reino de Castela, porque o reino de Castela aspiraba, en todo caso, á integración do reino de Galiza, desde que empeza a ter unha posición de pretensións xemonistas. E estes optaban por unha unidade de distinto tipo. E o propio Vaticano desfai os seus matrimonios, porque son en grado de proximidade sanguínea non permitida, con unha saña que non empregaron con o matrimonio de Alfonso VIII con Berenguela de Castela. Tamén obligaron a separarse, pero sin secuelas de ningún tipo, nin fixeron a interdición do reino, é dicir, non prohibiron misas, bautizos e todo, como foi co caso de Teresa de Portugal, nin excomulgaron ao rei de Portugal e ao rei de Castela como excomulgaron ao rei de Galiza e de Portugal polo matrimonio de Teresa con Alfonso VIII. O sea que, digamos que esa fenda foi terrível, non? E a imposibilidade de que esa estrategia de recuperación. Pero vayamos a por que se produciu esa separación. Bueno, primeiro, teñamos en conta que non foi unha separación de súpeto, non foi unha independencia autodeterminista. Foi unha independencia que se foi labrando a través, ahora non te podo dicir a data exacta, pero vamos a ver, si foi en 1128, pode ser, as batallas de San Mamede, bueno, ahora non podo recordar. En todo caso, hasta 1100, creo que 70, non me parece moito caso, pero creo que sí, hasta 1170, se de dicir, ainda vivía Alfonso Enríquez. Non conseguiu Portugal que o Papa o recoñecese a todos os efectos como rei. Cando Portugal estaba convertido en un estado vasalo do Papa, que esa foi unha das vías que buscou para ter unha protección, digamos, de frente ao resto do mundo dos reinos peninsulares cristiáns, non? Un estado de cruzada, eso aceptaron. O sea que Afonso Enríquez tuvo unha protección papal. Bueno, pois ainda así o Papa demorou a declaración de admisión diplomática como rei hasta unha data moi tardía. Nese terreno, que sucede? Bueno, pues sucede simplemente que se vai creando a unha entidade monárquica propia, pero non significa unha ruptura da clase social dirixente. A nobreza, o 80% do que estaba en Portugal era a mesma que aquí. Os froilas actuaban nas súas partes. De feito, hai cantidade de actos nos que actúa Afonso Enríquez que van ao Fernando Pérez de Castro. Os conflitos que houbo armados foron dunha dimensión ridícula. E é máis, algún deles se solventou con unha especie de torneo. O sea, eran discrepancias entre as propias familias que tiñan o control. Que pasa? Que hai dous elementos claves que foron irresolúveis. Un deles é que Braga era unha sede metropolitana. E Santiago tamén. No mesmo reino eso non casa. E iso xa creou, digamos, un instrumento de manipulación papal, pero non porque dependera eso, como poden depender os de Vaticanos tanto, senón porque dá o pé a que aos sectores eclesiásticos dunha parte do territorio estivesen moito máis organizados desde a perspectiva de non depender, entendes? De que tiñan que ter poder propio, de que tiñan que ter un espazo de expansión e un espazo de control de sufragáneas. Hai un problema que se solucionou inicialmente dunha maneira moi pactual tamén, que foi meterlle as sufragáneas galegas, todos os obispados galegos, meterlle os dependentes de Braga. E aos portugueses, como os de León, unha parte dos portugueses e todos os de León, meterlles a Santiago. E así se estivo prácticamente hasta o 14. O sea, que ti viste ben,
a estrutura eclesiástica estaba integrada, interrelacionada, pero máis dunha maneira intencionada, se viches de que forma, non? E depois hubo xa o problema de que cada vez se creou máis un núcleo militar de reconquista na parte sur, na zona de Coimbra, que non tiñan uns vínculos de descendencia de dependencia do que era a clase dirixente galega, a que estaba con primacía patrimonio até o Douro, non? E iso foi o que empezou a crear o ambiente xa depois xa a corte establecida en Lisboa, xa iso creou o ambiente de que o reino era o mesmo pero distinto, é dicir, que aínda actuaban os galegos tamén abaixo e non había distinción nacional clarificada, pero a partir da súa rota, sí. Cambiou radicalmente. E os galegos pues, empezaron a aparecer, cando menos como bifrontes, non? Con unha dependencia, enténdese, de Castela, unha dependencia tal que os facía moitas veces, bueno, conflitivos en algúns casos, porque introducían na corte de Lisboa algúns factores que algún rei portugués estaban preocupantes porque enemistaban con a fracción dominante no reino de Castela. Claro. E outras ocasións porque veíanos como uns infiltrados ao servicio do rei castelán, dependeu dos contextos, non? Pero quero dicir, a independencia de Portugal é un proceso, vou repetir, lento, non hai fronteira, a fronteira como tal comeza a construirse no sentido moderno do termo, por suposto do 19, non? Pero a primeira vez que empeza a ter certa verificación espacial, así definida, non solamente vasalática e imovível, como era durante toda a Idade Media, porque un señor podía depender dos dous, ou en un momento estar dependendo de un depois pasarse a outro, os mosteiros tiñan dependencia de iglesias de un lado e ao revés, ou había territorios que respondían a un mosteiro de Olla, é dicir, que tiñan dependencia do rei de Portugal, é dicir, eso era non foi Monte de Ramo, a raíña Tereixa de Portugal era que realmente tiña influencia ali, é dicir, hai unha parte de Galiza que hoxe consideramos que é Galiza de sempre e non é así. A fronteira, o Miño non foi fronteira no sentido que entendemos hoxe en día. Toda a Limia houve momentos en que foi vasalática do reino de Portugal, a veces o Galiza chegou incluso, eu penso, casi que a idea casi hasta Braganza. Portugal tampouco era o de hoxe, Zamora era unha cidade portuguesa e de feito Afonso Enríquez corouse ali, Sí. Que eso, o que pasa é que os portugueses, claro, tenden a facer a súa historia tamén á base da proxección do Estado portugués actual para atrás, non? Pero eso é ten moitas, dá unha idea da pasado que non foi así, non? Por iso nos nobiliarios portugueses a idea de que a nobreza de galega e portuguesa é a mesma está clara, no Conde de Barcelos, non? En todos os antecedentes a nobreza portuguesa están en Galiza, non? A maioría. Sí. Inés de Castro actuaba como unha señora normal na corte de Lisboa, o que non era normal, o que podía ser molesto para alguén é que era unha señora dun partido, vamos, dunha alternativa que ao avó dos seus fillos non lle gustaba, porque o enemistaba con os Manuel, e non quería conflitos con Castela, pero iso produciu unha confusión grande na historiografía, porque deron a Inés de Castro como seguidora dos intereses do rei castelán, porque querían poñer como rei de Castela, en vez de a Pedro I, o inicial, ao Pedro de Portugal, que era o seu tío, non? Claro, pero eso non quere dicir que ela estuvera a favor dos Trastámara. E os Trastámara
en aquel momento, non apoyaron eso, sino que o toleraron porque o que querían era desfacerse de Pedro I como fora, pero sin axudar que eso fora adiante. E, de feito, a diplomacia castelán na Corte de Lisboa, que tamén actuaba, foi unha das que instigou, a través de portugueses pro-casteláns como López Pacheco, o asesinato dela. Entón, claro, aí quedou unha escuridade que foi un axente de trastamarista, realmente quen matou a esta muller, pero un axente portugués da Corte de Lisboa, López Pacheco, que depois vai ser sempre fiel aos Trastámara. Pero que ao mesmo tempo, en un momento, cando veo o cisma de Occidente, en que ele estaba co Papa de Roma, estaba enemistado con Juan I, porque non lle respondera unha serie de expectativas, volveuse a pasar a Portugal e participou incluso a favor da independencia. Pero non durou nin, vamos, os Pacheco todos se integraron despois en Castela. É dicir, que esa é unha historia que aí hai igual que o Pobrandeiro, non? Que pasou con a xente castelán. De eso nada. O que eles intentaron foi como retrasar unha ameaza que era que eles non tiñan capacidade para enfrentarse no campo militar, despois do que tiña pasado en Porto de Bois e a invasión de Portugal, non? Entón estiveron gañando tempo, asinaron un matrimonio con Beatriz de Portugal, de Juan I, preservando que sempre sería o descendente, en todo caso, de Beatriz Giel, quen ocupara o trono de Portugal, obviando a unificación, pero claro, Juan I iba por todas, non? Pero tamén foi o seu calvario. Pero claro, dentro desa reacción diplomática dun galego intentando salvar unha situación, pois quedou depois connotado como que eran pro-casteláns. Non foi así. Estuveron actuando a desesperada, eso sí. E a raíña Teles hasta o último, tanto que encerraron despois en un convento, o rei Juan I non tuvo piedade de ningún tipo, está encerrada en Tordesillas, correu carallo na maior das marginalidades, e é dicir que se non era pro-castelán, bueno, mire, será que esquivana, según digo vostedes, pero actuaron cos instrumentos que tiñan. Sí. Verdade que é un tema moi interesante, pero... Sí, e polémico no sentido... polémico desde o punto de vista da historia hexemónica non, pero é que iso aí tamén hai unha morea de mentiras, medias verdades, cousas que é terrible, pero bueno, como todo ten que casar con historia de Castilla e historia de Portugal... Claro, sí. Está claro. Para rematar xa, a derradeira pregunta que te quería facer é que con todo o percorrido que levas en riba, eu quería preguntarche como ves a situación actual en cuanto a produción de historia nacional, porque por unha parte temos bastante actividade, houbo congresos, houbo documentais televisivos como do Reino Suou na TVG con moito éxito que segue a ser o produto máis visto na página web da TVG, proxectos como este da Deputación da Coruña. Entón, quería preguntarte se pensas que hai unha época, non sei se dicilo de esplendor, pero sí, de esplendor na divulgación da nosa historia nacional, como xuntar isto con que na realidade nos manuais académicos, nas facultades, nos institutos, non se ensina a historia de Galiza, a historia do Reino de Galiza, e, polo tanto, é unha cuestión que está totalmente proscrita, non? Claro, vamos a ver, eu penso que estamos nun momento de evolución, moita evolución de estudos, en un momento de, eu diría que de fervor, ou en fin, de eclosión, moi forte, a uns niveis de base, a uns niveis sociais. Lamentablemente, en moitos casos, pois a visión localista non se proxecta dentro dun diseño que habería que ter máis claro, dunha explicación xeral máis clara, pero é certo que nos niveis de base isto está mellor do que estivo nunca, non?
pero non ten o impacto nin obriga aos poderes públicos a mudar de conduta. Se ben, cada vez os coloca nunha situación máis complicada, sobre todo aos que son axentes científicos ou axentes estudosos da oficialidade, non? Aquí o problema que temos é que, claro, os nosos académicos, entendido no sentido estrito do termo, é dicir, a xente que se adica nas institucións ao estudo da historia e a deprendela e a formación, non quere, baixo ningún concepto, entrar nunha confrontación coas academias españolas. Baixo o meu punto de vista, absurdamente, porque hoxe as humanidades teñen un papel dabondo marxinal, como para que lle pode pasar a un catedrático da universidade porque se diga que Galicia é un reino? Pois que non te convidan ao congreso en Valladolid. Bueno, pois ti non o convidas ao congreso de Santiago. Quero xe dicer que eu francamente, é unha docilidade pasmosa. E a veces o que me extraña máis é que esa docilidade pois lévana á belixerancia. E iso xa me parece a unha belixerancia, vamos ver, dentro dos seus círculos, non? Porque depois no noso país nos caracterizamos porque debate público ningún. Debate, non descalificación así a primeira, sin citar e sin nada, non? Ben, entón, tamén é verdade que hai outros membros desas institucións que cada vez se senten máis incómodos, porque se decatan de que bueno, pode ser hiperbólico e exagerado para eles certas cousas, e eu podo comprendelo, non? Porque eles veñen dunha formación determinada e o mundo non se lles pode derrubar. Pero daí a que non acepten cuestións elementais como a existencia do Reino de Galiza e que foi operativo políticamente, home, eso pareceme grave, non? Grave. Depois podemos discutir, eu teño un análise do que foi isto de Galiza. Podemos entrar en discusións ou incluso en matices ou en rectificacións ou en ponderacións. Bueno, pois eso non deixa de ser un debate científico que non solamente aceptable, sino é bon. Agora, o que non é bo é non estudar nada de historia de Galiza, estudar pouco e mal e entrar en descalificacións globais. Ou ser capaz de facer unha transcripción de os tombos e facela con tanta arrogancia e tanta soberbia que non chega a saber nin o problema da lingua, nun os tombos que o 60% están en este idioma. Isto que é? Que son cousas moi fortes, non? Claro, e isto pasa neste país, e iso, bueno, eu diría que isto avanzou do punto de vista da sensibilización en minorías cada vez máis amplas, con moito traballo, sí, non amador, non profesional, eso non ten nada que ver, porque as profesións non veñen dadas, profesións no sentido auténtico do termo, non veñen dadas por un título, a estas alturas creo que tamén debíamos tamén ponderar todas as cuestións, ben dado por o traballo, por unha certa cualificación que hai que ter, que se pode tamén adquirir, pero, como diría outro, obras son amores. Moi de acordo. E a historia de Galicia, desgraciadamente, no mundo oficial, pois non ten moitos practicantes, ten marginalmente, con obras que discuto, son todos que publicaron os tombos son moi tal, pero, puderon facer unhas edicións con a súa sabiduría e a súa inteligencia que a teñen, e son máis que min para facer eso, lle sobra un pouquiño de ignorancia e de darlle valor ás cousas que o teñen, Totalmente de acordo. E con isto verá que, por lo menos,
tamén por parte da sociedade civil seguir presionando e seguir exixindo e seguir tamén pois traballando e xerando contido, tamén pola parte dos profesionais investigando e seguindo sacando material que tamén é importante e que cada vez, como diste, esas minorías cada vez sexan máis amplas. Eu creo que é fundamental. E con isto... E que inflúan tamén, por exemplo, en todo o que é a política turística, non? Claro. Os guías, si tuveran unha formación boa, sería moi importante, porque non é igual mostrar a Catedral de Compostela sabendo historia ou Pórtico da Gloria que con unha visión. Claro, eu tamén animo a esa xente que contraste o que pasa en Valladolid, o que pasa en León, co que pasa aquí, Claro. Ali é unha exuberancia histórica, a veces así, mítica e falsificada. E máis, hasta empregan cousas a Catedral de Santiago como se foran deles. E o fan a mantenta, con plena conciencia. Con plena conciencia. E fan ben. Sí. Pois nada, vamos a ir rematando tamén para a xente que está conectada, dicir que con isto vamos a seguir profundizando nun artigo que sacaremos estes días que de autoría do noso convidado, donde poderamos profundizar máis, tamén animarvos a mercar este libro Unha etapa estelar e conflitiva de Galiza, os 2 tomos, creo que é fundamental para entender máis polo miúdo todo o que se falou hoxe, e nada, pola miña parte, novamente, agradecerte que estiveras connosco nesta conversa desta campaña que estamos xa levando ao fin. Pois nada, grazas a vos e a todo o público que estuvera escoitando, pois animalo a que, en fin, siga activo todo o que se faga todo o que poidamos nesa orientación e que a presión acabará por dar os seus froitos, non? Aínda que seña máis lento do que a nos gustaría, pero sobre todo con a conciencia clara de que o país ten unha historia, non? E que merece ser atendida e coñecida, en primeiro lugar, pola nosa propia saúde mental colectiva, non? E despois, porque nada do que vemos en este país, que é eminentemente medieval, Galicia é un país eminentemente medieval, o patrimonio todo o que temos, de importantísimo valor e que ten moito que decir, sin a historia non se expresa, non se comunica. E afortunadamente témolo á vista. Totalmente de acordo. Nada máis, eso, deixoche xa marchar, que xa son horas, e nada, eso, novamente, moitísimas grazas. Grazas a vos. Graciñas, chao. Chao.